Vale, vou explicar un pouquiño o dos LEDs. Empregamos método novo, xa me diredes que tal. Para facer a análise de circuitos de LEDs que estábamos mirando, pois o primeiro é ter claro como vai o das pilas, vale? Segundo o símbolo de pila ou batería, que ten un paíño máis longo que o outro, o longo é o positivo e o outro é o negativo. Aínda que na realidade non era así, que a corriente o que se move son os electróns, polo cal irá de negativo a positivo, por convenio, como explicamos na clase, entendemos o contrario, que vai de positivo a negativo, co cal nunha batería ou nunha pila a corriente sale nesa dirección que marcamos coa flecha, vale? Entón, neste circuito, se eu poño aquí a batería deste xeito, a corrente circulará deste xeito, dará a volta cara aquí. Se a puxera do revés, con positivo cara abaixo e negativo cara arriba, tal cal está aquí, pois a corrente viría no sentido contrario. Ben? Vale, pois iso é todo o que temos que saber das pilas. Non é difícil. Paoiño longo e delgado positivo, de aí sae a corrente e chega ao paoiño gordo e pequeno que é o negativo. O seguinte sería o LED. Entón, un LED é un díodo. Ainda non os explicamos, pero os díodos son componentes que deixan pasar a corriente solo nunha dirección. No caso dos LEDs, cando deixan pasar a corrente, ademais, acende. Entón, en que dirección deixan pasar a corrente? En que sentido? Pois no que nos indica, se vemos o díodo como símbolo dunha frecha, pois no que nos indica o díodo xa é un símbolo bastante gráfico, vale? É dicir, que cando a corrente entre hacia aquí, o LED acenderá. Cando a corrente veña de por aquí, o LED non acenderá. Entón, segundo o que tiñamos antes, pois, por exemplo, se eu poño o LED no circuito deste xeito, coa pila deste xeito, vemos que corrente salirá por aquí, atravesará o LED no sentido que el deixa pasar a corriente e ese LED estará aceso. Se o LED lle damos a volta, por exemplo, e o poñemos nesta posición, a corrente salirá de positivo e se seguimos vemos que chegamos aquí a dentro do símbolo que se podería entender como unha barreira, unha línea que non nos deixa pasar a corrente, co cal non estaría pechado o circuito, este LED funcionaría como un interruptor aberto e cortaría o circuito e tampouco acendería, vale? Entón, o resto é cuestión de xeometría e de ter así un bolígrafo ou un lápiz para seguir o camiño. Poño isto para baixo, vale, pois este LED recibe a corrente por aquí, non acende. Se o teño posto aquí, pois a corrente sale por aquí, entra por aquí, deixa pasar, completa o circuito e sí que acende. Se estando así lle dou a volta, pois xa o vedes, vale? Creo que non teño que explicar máis. Moi ben, entón, esa sería a primeira cousa. A segunda cousa que tedes que ter en conta é prestar atención a que non haxa curtocircuito. Si que é un curtocircuito, un camiño que permite pasar de maior voltaxe a menor voltaxe sin pasar por ningún componente. É dicir, se eu poño un cable aquí, se eu engadixo en vez de circuito un cable aí, isto non provoca un curtocircuito, porque a corriente sale, atravesa o díodo e chega aquí a un punto onde podería escoller entre ir por aquí e ir por aquí, pero ningún dos camiños ten ningún componente, solo son cables. Nos circuitos supoñemos, aínda que non é certo de todo, pero entendemos que sí, que os cables teñen resistencia cero, entón, pois, vaya por donde vaya, non vai a topar resistencia, corriente eléctrica, daría igual, isto funcionaría igual que un solo cable. O teña posto aquí ou non, o meu circuito non vai variar en absoluto. De acordo? Ahora ben, se eu este cable, en vez de poñelo aí, o poño aquí, podemos ver que eu, se for un electrón, sairía de positivo, chegaría hasta este punto, e agora, para chegar hasta o meu objetivo, que sería chegar a negativo, podo escoller entre un camiño libre de resistencia cero ou un camiño onde teño un LED que ten unha certa resistencia, que me fai traballar, e que, bueno, se podo, o evito. Así que, nesta situación,
este LED non acendería, habería un cortocircuito, a corrente pode ir de positivo a negativo sin atravesar ningún ningún componente, e iso pois faría que o LED non acendera. De acordo? Entón, para calquera forma que poida ser que teña ese cortocircuito, vale? Por exemplo, podería poñerlle tamén un cable así, como tedes nalgún dos exemplos, e sería o mismo, a corrente chega aquí, e agora, desde este punto hasta este seguinte, pode ir polo LED traballando ou pode ir sin traballar. Lóxicamente, escollerá o camiño sin traballo, de resistencia cero, circulará por aquí e se irá a negativo sen o traballo. De acordo? Entón, o que tedes que buscar no circuito son que os LEDs estean ben situados respecto á batería e que non haxa ningún cortocircuito. Nos seguintes, cando xa haxa dous LEDs, ides ter que comprobar algunha cousa máis. Porque, por exemplo, que pasará se teño estes dous LEDs postos desta maneira? Que credes que pasará? A corrente sai de aquí. Atravesará este LED no sentido correcto, co cal pensaríamos que acende, pero chegar a este o atravesará no sentido incorrecto, vale? Non o temos posto como a frecha. Co cal a corrente por aquí non poderá pasar. Acenderá este. Que credes? Pois non acenderá. Por que? Porque isto sería como ter o circuito aberto, aínda que por aquí puidera pasar a corrente, ao chegar aquí se detería, non estamos pechando o circuito, que é o que sabemos que fai que as cousas funcionen, e entón isto teríamolo neste momento sin acender ningún dos dous. As combinacións son infinitas, tedes moitas, pero creo que tedes o básico, vale? Imaginade que eu agora engado esta parte do circuito aquí, pois agora todo cambia porque sale a corrente, ahora sí que atravesa, chega aquí, este a bloquearía, pero teño un camino alternativo, chega negativo, é dicir, imos facer moitos comprobando distintas situacións, pero o básico sempre é o mismo. Comprobar que o sentido da corriente se corresponde co que necesita o LED, comprobar que non hai curtocircuitos que impidan que funcione algún dos LEDs e lembrar que un LED ao que a corrente o intenta atravesar no sentido non correcto funciona como un interruptor aberto, como se cortase este circuito. De acordo? Pois nada máis. Espero que vos axude.